Para trasladarvos a denuncia pública dunha situación que están a padecer nestes momentos 11 gandeiros que lle entregaban leite a Tegestacín, Grupo Santé, polo tanto, que se subroga na situación e que asume os compromisos que tiñan estes gandeiros, 11 gandeiros que teñen unha deuda contraída á empresa por entregar leite de máis de 105.000 euros e na que levamos anos tratando de conseguir un acordo amigable, pero que non hai forma posible de facelo. Utilizan torticeramente o que é un resquicio legal nos contratos que se firmaron en aquel entonces, donde había unha cláusula de sumisión ao arbitraxe e donde, por tanto, o que están facendo é retrasar esos pagos utilizando mecanismos xurídicos cos que nós non estamos de acordo. Hoxe en día non sería posible facelo e, polo tanto, o que exigimos é o pago inmediato a un grupo que se fai cargo de Tegestación e que, polo tanto, é o que está en estes momentos a comercializar leite. Entendíamos que este grupo, o Grupo Santé, iba a ir na línea e na dirección de solucionar os problemas, pero o que estamos vendo, por desgracia, é que a política da empresa o que vai a facer é agravar todavía máis esos problemas que temos en estes momentos. Está comercializando leite a 0,49 céntimos de euro en determinadas cadenas de supermercados e, polo tanto, incumplindo o que é o compromiso de non baixar dun determinado precio, porque non é entendible que se poda comercializar a ese precio leite. Polo tanto, o están utilizando esa compra do leite e despois non pagalo, ou non entendemos como ou que mecanismos están utilizando para poder comercializar a ese precio. Por lo tanto, a doble denuncia, exigir os pagos. Hoxe comenzamos as movilizacións diante da empresa e o que queremos anunciar é que a corto plazo hai unha solución, o seguiremos facendo e faremos movilizacións máis contundentes e, por lo tanto, o que exigimos é unha solución inmediata e, desde logo, a paralización das prácticas que están a facer para utilizar o leite como produto reclamo e, sobre todo, con un incumplimiento claro da lei de cadea, porque é imposible que se podan cubrir costes de produción dos dous eslabóns precedentes da distribución. Nin a industria pode gañar cartos a 0,49 euros, céntimos de euro o leite en lineales, ni moito menos pagarlle o que é o gandeiro os contratos de leite que se teñen firmados neste momento, aínda que non se cubran xa os costes de produción. Na situación na que estamos, de subida constante de costes e, polo tanto, de rentabilidade cada vez menor nas explotacións, é insoportable. E, polo tanto, que non podemos permitir este tipo de comportamientos que en algún caso rozan os comportamientos mafiosos e, polo tanto, exigir de unha vez por todas que se cumpla a legalidade e que se cumpla cos gandeiros e cos contratos que teñan firmados e que se les paguen as deudas. Aproximadamente 4 anos que estamos en este proceso judicial. A deriva e esa cláusula nos leva ao arbitraxe. En moitos casos salen máis caro a reclamación na Corte de Arbitraxe Española que do importe que se debe aos gandeiros. Eles saben que ese tipo de procedimento sale caro. Eles saben, ademais, que se non ponen a parte, ten que asumir a súa parte o gandeiro. E, por tanto, saben que é prácticamente inviable xurídicamente que vaya adiante. Por iso, desde a organización, desde Unións Agrarias, decidimos anticipar o que é o coste dos procedimentos de dous gandeiros para que vean que non imos a parar hasta que os gandeiros cobren. Levamos 4 anos. Primeiro, porque utilizamos a vía judicial ordinaria. E segundo, porque ahora iniciamos a segunda parte do proceso, que é o arbitraxe que é hacia onde nos deriva a justicia ordinaria. E en ese sentido, creo que é un tempo máis que razonable para dar solución ao problema que levamos arrastrando estes 4 últimos anos. De utilizar permanentemente este tipo de comportamentos para tocar sempre o bolsillo dos mesmos. E é máis, e vamos máis alá. Nós creemos que a Administración ten que tomar cartas en este asunto. E grupos que están recibindo, como o Grupo Santé, subvencións e que reciben axudas públicas, non deberían de cobrar esas axudas en tanto en cuanto non se solucionen problemas como este, donde hai gandeiros con incobros, con impagos das empresas. No ano 2015, na última liquidación, despois de levar todo o ano con uns pagos do leite moi baixos, pois na última liquidación o tema é ou renovabas ou senón pois deixabanche o último mes sin pagar. Entonces, a outra forma era reclamar
na Cámara de Comercio que os gastos son elevados, moitos gandeiros que tamén lle estaban entregando pois por reclamar de 1.000 ou 2.000 euros, pois deixaron así o tema por non se meter en gastos. Despois, estas fábricas que veñen de fora aquí facer o seu agosto, pois non lle lo deberían permitir, porque en Galicia o que timos propios son os gandeiros. Se nós producimos, dá igual que sea esta empresa ou outra, a que queira levar o leite que o pague a uns precios competitivos. Se temos os precios máis baixos do país é por algo. E moito teñen culpa estas empresas que fan os contratos a súa maneira para facer o agosto, sin máis. Deixaron de pagarme sobre 9.000 euros, pero aparte deso, que levábamos un ano con eles moi mal, con os precios moi baixos, por eso decidimos cambiar. Porque se estuéramos contentos non decidimos cambiar. Entonces, ao final, despois de estar apaleado todo o ano, ao final da liquidación, se non renovabas, creo que era 22 céntimos que che ofrecían, deixaban o último mes sin pagar. Son prácticas que desde a administración galega non se deberían permitir, porque se veñen aquí que se comporten como o resto das empresas, porque hai gandeiros que poden falar que están encantados das súas empresas, pero esta empresa logística alimentaria deixou de recoller leite en campo. Se deixou de recoller leite en campo foi porque os gandeiros non lle entregaban. A min emitiron unha factura que non chegaron a ingresar. Eles emitiron unha factura aparte, que non poñía ningún tipo de concepto, simplemente a miña nómina, que a fixeron íntegra, non chegaron a pasarme polo banco. Despois, un papel anexo á nómina, por descuento, regulación de contrato, casi o total sobre 9.000 euros me descontaron. O sea, saliu a 2 céntimos o litro de leite. E podo demostrar. Sí. Mira o que lle importa a empleada. Eso é o que lle importa. Bueno, que non está. A ver se ve que lle paga a nómina tamén.